coa actividade física saudable na casa. Hoxe imos dedicar a sesión a sobrecargar un pouquiño toda o que é a nosa extremidade inferior, as nosas pernas, vale? Imos realizar movimentos máis lentos do habitual para facer unha sobrecarga non tanto fisiolóxica, non tanto de enerxía, sino máis ben nerviosa, donde controlemos en todo momento o movimento e utilizaremos os movimentos sinxelos que utilizamos estes días, que son as variantes da sentadiña como principal traballo, ou o split, esta baixada cunha perna adiantada con respecto a outra, ou facemos tamén algún tipo de traballo de nocelos. Vamos a intentar sobrecargar os diferentes músculos do membro inferior. Ben, comezamos hoxe quentando no chan directamente, por facer unha pequena variante. Vamos abaixo e simplemente movilizo un poquinho o tronco a través da respiración. Esta primeira actividade me vale, además de movilizar, para tomar xa conciencia corporal da respiración, do estado de tono muscular, das sobrecargas que podamos ter. Vamos, imos movilizando, comezando na zona central, na zona cero, no centro que é o core, movilizando o pelve, de lado a lado, círculos, adiante e atrás. Sempre procuramos, e máis na sesión de hoxe, manter a nosa consciencia corporal, a nosa atención no movimento. Por exemplo, cando fagamos posicións deste estilo de cuadrupedia, imos ter sempre a noción de espalda, as costas ben colocadas, e para iso necesitamos manter as curvas fisiolóxicas, que son pois unha lordosis lumbar, unha certa cifose dorsal e un pescozo alineado, aínda que tamén se atopa en lordose, en lixeira curva. Vale. Seguimos movilizando, xa pasamos directamente á plancha, facendo un pouquinho máis intenso. Veña, imos. Diante atrás. Os movimentos que realizamos agora son similares aos dese movimento muscular, pero son máis lentos, máis suaves, máis controlados e con menores repeticións, co cual non hai unha sobrecarga física, simplemente hai unha primeira tensión muscular que estamos a notar sobre xeonllo, sobre pés, e estendo, flexiono, suaviño. Estendo unha perna atrás, amodiño, que estamos quentando, estamos movilizando. Como vedes, o quecemento sempre como noción, como criterio, é que ten que ser progresivo, ten que ser lento e controlado. Imos cambiando o peso. E que até pode ter múltiples variantes. Más dinámico, más estático, no chan, de pé. Simplemente temos que seguir esa lógica de principios, de progresión, de sobrecarga. Moi ben. Estiramos un poquinho, ir alternando exercicios de mobilidade con estiramentos adicados hacia os músculos, con outros adicados a activar, vale, a musculatura. Despaciño, imos arriba, soltamos e respiramos de novo. Xa mobilizamos un pouquiño. Facemos uns movimentos de pescozo tamén, xa en vertical, tanto laterais como en semicírculo. Unhas rotacións de tronco. E un traballo xa tamén un poquinho máis intenso hacia o membro superior, hacia os brazos, porque seguimos quentando. Sempre facemos recordar unha primeira parte, así como de máis estimulación fisiológica, antes de pasar á parte principal, uns balanceos, tamén laterales. E esta primeira parte de activación fisiolóxica ímolo facer mediante movimentos continuados e combinados, ou sexa, funcionais,
manipulando unha pequena carga, un pequeno sobrepeso que vai ser, pois eso, unha botella de auga, un cartón de leite, ou, como vou utilizar eu, unha mancuerna pequeniña, que xa paso a coller agora, mentras poño algo de música. Veña. Arrancamos unha mancuerna pequeniña e simplemente vamos a estar manipulándoa durante esos 6 minutos aproximadamente de xeito continuo, sin paradas. Sempre flexión de xeonllo para estar dinámico, e vamos a facer círculos con control, sin presa. Cambio de sentido. Se trata de non parar, son actividades que podemos chamar non-stop, sin paradas, 6 minutos de movimento continuo, dinámico, donde empreguemos diferentes partes da nosa musculatura, pero en todo momento combinada. Cambiamos este outro tipo de círculos por detrás. Nosa cachola da cabeza, ao xeito, cambiamos hacia, íamos hacia un lado, cambiamos de lado, eso de círculo hacia o lado contrario. Flexión lixera de xeonllos e facemos un pequeno balanceo. O movimento prodúcese, eso é, na pelve, na articulación da coxa, mantendo en extensión a espalda ben, as costas ben extendidas, que sexa a cabeza que inicie e dirixe o movimento. Recordade, un balanceo, un swing. Cambiamos, estamos coa musculatura posterior, ahora cambiamos a anterior. Imaginade un saque de banda de fútbol, un movimento de lanzar coas dúas mans aí adiante. Eso é, cambiamos outro movimento tamén combinado que sería flexión e lanzar a un lado e a outro dos sombreiros. É como si paleáramos area de diante a atrás. E van certo rebote, certo movimento dinámico tamén de xeonllos, continuo sen parada. Parecido ao Sting and Yang, o sea, a rodilla, o xeonllo, perdón, ao cóbado, facémolo de lado, cambiamos, cambiamos a inclinacións laterais, con unha soa man agarramos a sobrecarga, a outra arriba, descendo, baixo, subo, e 2, 3, sigo, arriba, cambio de lado, movimento sempre fluido, estamos con movimento funcional, dinámico, pero controlado. Controlando ben as posturas, controlando ben a posición do tronco, as curvas fisiológicas da espalda, ben alineadas, a cabeza sempre pendurada dese fío imaginario. Vale, cambiamos de novo, balanceo e lanzo o fronte, flexión de xeonllo, balanceo o tronco e lanzo o fronte. Sempre ese fío imaginario que nos tira da coronilla, que nos tira da cachola hacia arriba, e mantén en alineación, recordade, orella, ombro, ombreiro, a coxa, o xeonllo, o nocelo. Ritmo respiratorio cómodo, fluido, eso é, rítmico. Cambiamos, abrimos un poquinho máis, unha apertura, pé contrario, unha diagonal longa, estendo. Aí, sigo, estendo.
estendo, arriba, estendo, arriba, subo, subo, en diagonal, amplo. Recordade que é a cabeza que dirixe o movimento, a que baixa e sube, orquestando todo ese movimento das costas. E voltamos a empezar, veña, segunda e última, sin parada. Movimento continuo, círculos. Respiración cómoda e rítmica, sempre desta parte media torácica. Mantemos xeonllos dinámicos, semiflexionados, que permiten que a pelve esté aí controlada. Xa cambiamos o sentido de xiro, pasamos a xirar alrededor da cabeza, estas circunducións. Cambio de sentido. Pasamos a facer un swing. Xeonllos flexionados, lixeiramente flexionados e extensións implicando a musculatura posterior do tronco, das costas, sobre todo a nivel de lumbar glúteo. Espalda sempre extendida, é a cabeza que tira primeiro, iniciando o movimento. Cambiamos o xesto contrario, por diante. Aí. Sempre flexión de xeonllo. Vedes que é unha acción de látigo combinada de abaixo a arriba. Cambiamos a bíceps con elevacións por encima do ombreiro, de un lado ao outro. Isto é. Xeonllos dinámicos. Cambiamos a ese Sting Engine ou cova do xeonllo só de un lado. Cambio de lado ao outro. A unha soa man subo e, perdón, a outra brazo facía o movimento contrario. Arriba e abaixo. Balanceo lateral con movimento alternativo de brazo dereito esquerdo con e sen carga. Cambio. Un arriba, outro abaixo e veña. Lateral, sempre respetando o plano do movimento lateral, sin desviacións anteriores ou posteriores. Torsións de tronco lanzando ao fronte, acción de lanzamento da carga, do peso que levamos ao fronte, flexión de xeonllo e lanzo adiante. Traballando aí toda a musculatura do tronco, pero cadeas diagonais. Por último, de pé a extensión, unha cadea tamén extensora diagonal, arriba, collo vai a subir, na extensión sempre, recordade. Ben, último cambio.
yo de flexionado a extensión completa e apertura. Veña, dúas máis e listo. Moi ben, esta primeira parte xa podemos dicir que está o aquecemento listo. Xa fixemos unha activación de mobilidade sinxela abaixo, unha activación máis fisiológica tamén de moita mobilidade arriba, e xa podemos dicir que estamos preparados para todo o traballo que nos chega agora. Facemos uns estiramentos moi xerais posturais, pés a anchura de cadeiras, e en extensión, cando collo aire, arriba, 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 como se tirara unha forza imaginaria de min, tiro, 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 epa! A colchoneta está moi ben, a esteriña, pero é unha superficie inestable. Si temos o equilibrio comprometido nela, pois facemos o estiramento fora dela. Ben, arriba, terceira. Arriba, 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 tiro, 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 tiro. Última xa, veña. Tiro, arriba, máxima extensión, elongación de todas esas cadeas musculares que acabamos de nomear. Moi ben. O mesmo de xeito lateral e logo frontal e posterior. Pois o mesmo, cruzo, cruzamos perna por detrás, man no costado, inclinación lateral, facendo un gran paréntese. Voltamos e cambiamos. Aplicamos tamén os segundiños aos estiramentos frontais de todas esas cadeas do primeiro lado para que vexades que flexión nos leonllos. As más son un apoio aquí nos cadrís e un impulsor, unha axuda e un recordatorio de onde debe partir o máximo estiramento, que é na propulsión adiante da pelve. Cóbados e ombreiros moi atrás. Regreso, sigo con xeonllos e nocelos xuntiños, cruzo mans por detrás que se agarran e flexión de tronco adiante, mantendo as costas completamente extendidas ata chegar máis ou menos a facer unha escuadra, estar en 90 grados. O cu queda moi alto, as glúteos altos, e cando chegue esa escuadra estendo xeonllos e manteño flexión, suaviño, imos arriba. Vale, imos co traballo principal de hoxe. Entón vamos a mesturar traballo de pernas, lento, controlado, unhas 15 repeticións por exercicio, e despois pasaremos sempre, hoxe van a ser descansos máis amplios, e os descansos ímonos facer abaixo, facendo traballo de core. En vez de deixalo para o final todo concentrado, ímolo repartir en tandas. Vamos a intentar 4 series, co cual vai haber 3 de core intermedias, ¿sí? Bueno, pois o primeiro é a sentadiña. Recordamos, posición anchura de cadeiras, quizás ligeiramente máis, xeonllos en lixeira V hacia a punta dos pés, baixamos co peso atrás, e en este caso, para axudar a ese control do descenso, brazos extendidos, e vou baixando e despaciño, conto 2 para baixar, 1, 2, e para subir 3 e 4, e así imos, venga, 2, 3, 4, movimento lento e controlado, brazos arriba, 2, 3 e 4, 1, 2, 3 e 4, traballo lento, pero traballo intenso, a musculatura está frenando na baixada e estendendo para esa subida, ven, arriba, dúas máis,
Última. Y regresamos. Abrimos un montón. Os pés lixeira máis abertos, aínda máis en V, unha V ben aberta. Imos a baixar como se quixéramos tocar e estendemos o fronte ao subir. Sentadiña con extensión de brazos ao fronte. Baixo, profundo, profundo, profundo. Teño que notar tensión na cara interna, en abdutores. Baixo, estendo. Este movimento sutil e lixeiro de brazos axuda á sensación de sacar o tórax adiante e manter a columna en extensión. Dúas máis. Mantemos esa postura tan aberta e imos a facer o xesto do pistoleiro e xuntamos os dedos para simular o mellor ainda. A unha perna, mantendo a outra en extensión, botando aire cando baixemos, o collo arriba, expulso, lento e controlado. Unha máis a cada lado, regreso e regreso. Vamos agora a parte inferior, os nocelos. Traballamos en flexión e imos facer este movimento. Elevacións de talós, 30 en total, e tronco erguido, xeonllos flexionados. Parece moi sinxelo, parece moi pouco custoso, unha articulación moi pequena, pero acaba intensificando o seu traballo con esta posición de flexión. Veña, 5, 4, 3, 2, 1, listo. E último xa desta primeira serie, imos facer unha sentadiña unipodal, unha flexión e unha extensión sobre un só pé. Permanece outro cerquiña xunto, flexión e extensión. A cabeza vai sobre unha guía, un raíl, sobre ese fío imaginario que baixa e sube. Vale, cambio apoio e se vemos que está comprometido, buscamos unha superficie máis sólida, o chan directamente. Eso. Unha máis. E listo, primeira serie, imos ao chan. Facemos rapidamente core, este é o período de descanso pero de pernas, e mentras traballamos un poquinho core. En posición de plancha, sobre xeonllos ou pés, aguantamos estático, isométrico, apreto glúteos, apreto abdomen, manteño as curvas naturais do noso tronco, da nosa espalda, das nosas costas. Permanezo en extensión, lixeira lordose lumbar, lixeira curva lumbar, apretando glúteos, apoio, cambio lateral, en unha posición de extensión, isométrica esta plancha, mantendo a pelve alta,
cambio de lado. E cambio a una posición supina. Aponte brazos arriba, apreto glúteos, tamén o abdomen. Cando subo manteño tamén esa curva non a plano, manteño a curva lumbar. Importante que os exercicios, as actividades físicas que realicemos queremos que sexan saludables e teñen que, en este caso, manter a dinámica, manter a postura anatómicamente e fisiolóxicamente correcta, coas diferentes curvas que temos no corpo, adentro e afora. As cifoses son as curvas hacia fora, as lordoses son as entradas. E esas curvas son naturais, fisiolóxicas e funcionais, necesitámolas. Despaciño, arriba. Necesitamos mantelas para o bo funcionamento dinámico do raquis. Imos solo, segunda serie. Pernas ligeramente en V, imos cambiando rapidamente sin descanso de un a outro. Despacio, 2 segundos baixar, 2 subir. 2 baixar e 2 arriba. 2 abaixo, 2 arriba. Despaciño, mantendo e controlando ese movimento. A extensión dos brazos, recordade que o que provoca é tamén que a nosa columna se manteña extendida, alineada. Pois eso é o obxectivo e eso é o principio que temos que respeitar. Ritmo respiratorio cómodo, collo aire ao subir e descendo. Eso é. Dende aquí abríamos un montón, os pés máis abertos, unha sentadilla moi profunda, insistindo no traballo dos adutores. Baixo ben glúteos, de paso xa traballo a mobilidade das coxas e esa mobilidade e ese estiramento dos seus ligamentos, mantendo alineada sempre o noso raquis, a nosa espalda, as nosas costas. Desde aquí cambiamos o pistoleiro de lado a lado, unha sentadiña alternando, donde tamén sobrecargamos a perna flexionada a par que estendemos a musculatura da perna extendida. Todos son exercicios de perna, pero cada un ten o seu obxectivo, os seus músculos a sobrecargar, a traballar. Unha máis a cada lado. Pasamos aos nocelos. Tronco erguido, flexión e arriba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arriba. E 30. E pasamos a sentadilla unipodal. Buscamos unha superficie máis dura, chan, flexión e extensión de xeonllo. Intentamos non apoiar o pé. Sempre unha perna no aire, cargamos o peso controlando que o xeonllo este alineado, que non se nos desvíe. Isto é tamén control postural, control motor, que o movimento sexa consciente e controlado. Cambio. En posición de garza, unha perna arriba e desequilibrio. Veña, imos.
Segunda de core, imos abaixo. Sobre xeonllos, sobre os pés, plancha isométrica, mantendo esa curvatura fisiolóxica, apreto glúteos, apreto abdome. Tenso ben abdome, glúteos, aguanto. Y apoyo para cambiar a la plancha lateral, ben. Si xa teño unha musculatura desenvolta, si xa teño bon control da postura e esta plancha lateral me resulta pouco costosa, sempre podemos traballar en apoios máis lonxanos, en brazos de palanca máis longos que multiplican o esforzo necesario. Cambiamos de manera continua, dinámica, ese cambio, sin paradas. Manteño sobre xeonllo ou sobre pé, como queiramos. Apoio, último xa. Talóns lixeiramente separados dos glúteos, brazos arriba, apreto glúteos, abdome, lixeira tensión tamén para ter controlada esta posición anatómicamente fisiolóxica da lordose lumbar, recordamos. E baixamos a modiña. Sin moito descanso, nos incorporamos, comezamos. Posición lixeiramente aberta de pés, brazos arriba, xeonllos hacia a punta dos pés e guiamos 1-2 segundos, 1-2 para extensión e baixo, subo, mantendo brazos arriba, sobrecargamos aí un poquinho a musculatura da perna, dos glúteos, trasladando o peso atrás, recordade, a cabeza é a que guía o movimento. Estendo, subo, dúas máis, estendo, última xa, estendo, abrimos un montón e baixábamos con extensión ao fronte, aí, subo, é a acción de subir un obxecto desde o chan. Se chego a tocar coas mans ou co puntillo dos dedos, pois iso é indicador de que estou baixando moito e ben. Dúas máis. E arriba, cambiamos a pistoleiro. Sobrecargo unha perna e a outra. Movimento lento e controlado. Unha máis a cada lado. E facemos xa nocelos. Xuntos, flexión, tronco erguido e arriba. Flex, 4, 5. O movimento.
vedes que non está nos xeonllos, a elevación da pelve se produce pola elevación dos talóns, porque o nocelo estáse a flexionar e estender a través da musculatura profunda da pantorrilla, que aí pode ser, por exemplo, o sóleo, os extensores dos dedos, etc. Ben. 5, 4, 3, 2, 1 e listo. Cambiamos a sentadiña unipodal sobre un pé en equilibrio e baixo, xeonllo pegadiño un ao outro, mantendo unha boa alineación, isto é, equilibrio. Traballamos tamén sobrecargando un glúteo e cambio, flexión, segunda, terceira, ben, sigo, sempre mantendo esa alineación, esa posición de apertura torácica, os ombreiros sempre dispostos hacia atrás, cómodos tamén atrás e relaxados. Isto axuda á extensión. Moi ben, última, de core, a terceira. Apoio e plancha. Glúteo, abdomen contraídos. Baixamos, cruzo, ou ben en apoio de xeonllo ou en apoio de pé, plancha lateral, tamén isométrica, sin movimento. Pescozo alineado tamén, axudando a que todo o raquis, que todas as costas estén completamente extendidas, alineadas e colocadas. Damos uns segundinhos máis e cambiamos. Apoio o pé o xeonllo e estendo. Apoio, última plancha, sobre talóns e subo apretando glúteos. Tensión en glúteos, abdomen, mantendo esta posición de plano inclinado alineado. Sigo respirando rítmicamente polo nariz, expulsando pola boca. Baixamos, moi ben. Eso, pois sentamos para comezar xa o proceso de, non é desconfinamento, sino que é de volta á calma, de descenso, en este caso metabólico activador, ¿no? Queremos desactivarnos. Soltamos. Tamén soltamos con movimentos dentro e fora, os peos, suaviños, erguendo e baixando o xeonllo. Ben, abrimos, imos balanceando de lado a lado. Baixamos o ventre, cruzo, man de atrás empurra hacia adiante, nos axuda a tomar consciencia
deste movimento anterior e nos axuda, por suposto. Do outro lado, mesmo. Cada vez que solto aire, un poquinho máis adiante, un pouco máis abaixo. Recordade a relación respiración con relaxación. Despaciño ao fronte, mans apoiadas, o ventre, adiante. Descenso do abdón muscular, estiramento profundo e progresivo, moi pouco a pouco. Dando a información á musculatura de que non lle imos a causar dano, de que esta posición é agradable, lenta, profunda, progresiva e non é brusca. Si baixamos de xeito brusco, estamos dando información de protección, de tensión, de que se aprete, que se encolla e que a musculatura, por suposto, non se relaxe. Cambiamos a unha posición sobre xeonllos, apoio lonxe, recupero a posición erguida, coloco as mans detrás e traslado o peso hacia atrás e intento proyectar adiante a pelve, tensando un poquinho os glúteos, pero en este caso destensando a musculatura anterior, cuádriceps. Agora sí se están tensando os glúteos, pero a continuación faremos algo para aliviar esa tensión. Vale, baixamos, entón vamos a destensarlos. Cruzo y tronco erguido mientras tiro hacia mí la perna flexionada. Uso a respiración como sistema de relajación, distensión. Progresivo, cambio, cruzo, extenso. Vamos sobre un costado, apoio un cóbado, ou ben agarrando a parte externa do pé, de dentro hacia fora, e estender, ou, se non chego, simplemente boto a man detrás da perna. Se chego, de dentro a fora, aí está, tirando dos nosos dedos hacia o xeonllo. Suaviño, un poquinho máis, imos traendo hacia nós, progresivo, sempre, xeonllo extendido, pero tampouco hiperestendido. Este mismo pé, esta misma perna, paso a por detrás, apoio e me poño de maneira frontal, en posición frontal, para trasladar o estiramento á parte anterior do muslo. Lado contrario, os mesmos. Estendo, punta do pé hacia o xeonllo, suaviño, respiro, paso atrás, apoio e me coloco frontal. Descruzo, dúas cousiñas máis, adicadas en este caso á musculatura profunda da perna. Colocamos un pé completamente plano e apoiado, que non sobrepase o xeonllo da perna apoiada, flexionada, e simplemente apoio máis e traslado o meu peso sobre el.
sin levantar o talón, por suposto. Descargo o peso progresivamente. Vou adiante. Canto máis peche o ángulo entre o dorso do pé e a nosa tibia, pois maior estiramento estarei a facer. Me poño un pouquinho máis de lado para facer unha perna contraria, para que vexades con claridade que os dedos non superan o xeonllo da perna apoiada flexionada, traslado o peso hacia diante, non levanto o talón, a planta está completamente pegada e vamos trasladando o peso adiante. Por último, xa para descansar por completo, en cuclillas, si é posible, me abrazo. Este é un estiramento moi profundo, moi global, un encollimento que podo insistir en baixar a cachola, baixar a cabeza con un lixeiro acompañamento coas más, pero progresivo. Un estiramento moi profundo de toda a musculatura posterior das costas, despacio, me axudo para subir e me desperezo, progresivo, dinámico e completamente intuitivo. Moi ben, bueno, espero que sigades ben, de acordo? Continuamos este traballo, ánimo.